Bueno, boas tardes. Espera un momentiño, que te teño que presentar, debería... Ben, xa vos dixen, non? Que vai intervir agora Dolores Pereira, co relatorio Arquivos e Patrimonio Documental, que é para quen, e vou expoñer o seu currículum. Bueno, Lola Pereira é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago, formouse en arquivística na Escola Taller de Arquivos do Arquivo do Reino de Galicia, é funcionaria do Corpo Facultativos de Arquivos da Xunta de Galicia e traballa no Arquivo Histórico Provincial de Lugo e é a súa directora. É membro da Asociación de Profesionais de Arquivos, Bibliotecas e Museos e Centros de Documentación, Mamad Galicia, da Fundación Olga Gallego e da Comisión Técnica de Igualdade do Consello da Cultura. Tamén exerce como titora de prácticas externas no propio Arquivo Histórico Provincial de Lugo, dos alumnos e alumnas do grao das 3 universidades galegas e da UNED. Ten participado en moitos congresos, xornadas, como asistente, presentando relatorios, comunicacións ou exercendo como coordinadora dos mesmos. Ten publicado individualmente ou en colaboracións algúns traballos sobre arquivos, documentos e perspectiva de xénero en arquivos. Bueno, la di algúns, xa digo eu que moitos. Bueno, pois eso, deixo-vos con Lola e a súa exposición. Moitas grazas. Bueno, boas tardes a todo o mundo. Antes de nada, quero agradecerlle ao Consello a oportunidade de participar nesta xuntanza e a Olimpia que tuvese contado comigo. En primeiro lugar, tamén, como xa o fixo Luís, quero deixar constancia de que non a miña organización, a organización onde eu traballo, non ten por que participar, nin participa dos miñas opinións. Son cousas que me corresponden exclusivamente a min sola. Ben, estamos falando de arquivos e patrimonio documental, que e para quen? O concepto de patrimonio cultural é un concepto definido no ámbito legislativo con certa vaguidade, pero sempre referíndose a unha esencia do pobo, do colectivo social e cultural. Son definicións dinámicas, din o Instituto Andaluz de Patrimonio Histórico ou o Concello de Madrid, din que o patrimonio é subjetivo e dinámico, que non depende dos obxectos ou dos bens, sino dos valores que a sociedade en xeral lles atribuye en cada momento da historia e que determinan que bens son os que hai que protexer e conservar para a posteridade. Ben, bueno, son definicións máis ou menos normativas que o que poñen de manifesto é que a consideración do patrimonio é dinámica. Non falamos de elementos inamovibles, é subxectiva, polo tanto, construese e evoluciona. Pero quen a construe e como evoluciona? En principio, constitúena as institucións representativas do poder. No ámbito mundial, o centro teno a Organización das Nacións Unidas para a Educación, a Ciencia e a Cultura, donde unha serie de persoas toman decisións, son pequenos grupos de xentes privilexiadas, especialistas, representantes sociais, representantes políticos, que están traballando en líneas xerais para unhas institucións os que interesa fundamentalmente preservarse a sí mesmos, legitimándose e colocando os seus valores políticos, económicos ou sociais como preferibles os dos outros. Isto vai explicar, por exemplo, algunhas ausencias, porque o mellor estamos representados todos e todas nesas institucións, pero o mellor non. No mundo imperfecto, no que a igualdade é legal, pero non é real, nestas sociedades nosas, aínda patriarcales, as mulleres estamos fora da norma, somos as outras. Estamos representadas en igualdade nestas organizacións do poder, tamén nas que construen e definen o patrimonio. Se seguimos os estudos críticos do patrimonio, por exemplo, seguindo a Guadalupe Jiménez Esquinas, ela indícanos que o patrimonio é un elemento simbólico e cultural que produce e reproduce o sistema sexo-xénero en torno a dúas categorías dicotómicas
mutuamente excluíntes e que sitúa o masculino nun lugar privilexiado da xerarquía social. Certamente, a etimoloxía do termo non é precisamente neutral nin exclusiva, fai referencia á herdanza paterna. Interésanos poñer esta cuestión de relevo antes que nada porque queremos referirnos a que neste novo concepto de patrimonio que debemos propugnar debe ser inclusivo e non debe deixar a ninguén atrás. Por suposto, non as mulleres, que non somos ninguna minoría, sino a mitade do mundo, nin a outros colectivos como os LGTBI ou os racializados. A ninguén. Ben, en materia específica no patrimonio documental, que é a parte que nos interesa especificamente. Ben, xa se dixo aquí que, segundo a legislación, os documentos públicos, os producidos polas administracións públicas, fan parte do patrimonio documental desde que se crean. Cando son documentos privados, ten que pasar por eles algún tempo para que se convirtan en patrimonio. Sin embargo, os documentos públicos non. Son patrimonio, parece ser, segundo a norma, aínda que a norma ten xa uns cuantos anos, a norma primixenia que os define, son patrimonio desde o minuto 1. Ben, estes documentos que o mellor son que sabemos por autoras que estudiaron o tema do patrimonio hai moito tempo, o mellor son documentos nos que non hai inclusión. Ben, estes documentos que son o patrimonio documental custódianse maioritariamente, aínda que hai outros que non están en arquivos, custódianse en arquivos. Estes arquivos definen os documentos que custodian dunha maneira, non sei como decir, biolóxica casi. Os documentos son conxuntos orgánicos producidos de forma natural por unhas institucións ou unhas organizacións que non coleccionan os documentos. Temos outros centros de memoria que, entre comiñas, coleccionan. Se eu quero facer unha biblioteca universitaria, vou comprar un determinado tipo de libros. Se quero crear un museo arqueolóxico, voume encargar de unha serie de elementos que me sirvan á construción do que eu quero. Sin embargo, os arquivos públicos son centros que recollen conxuntos orgánicos de documentos que se xeneran de forma natural nas institucións, nas organizacións. Ben, Gerda Lerner decíanos xa que desde os primeiros arquivos e os primeiros documentos foron creados e acumulados por homes nas primeiras culturas escritas e que deixaron, digamos, expulsaron as mulleres da memoria social e este proceso continuouse incluso hasta a actualidade, probablemente. Se nos partimos do criterio tradicional do que é un archivo, o criterio positivista, eses documentos son neutrais, eses documentos nacen eles porque toca, porque sirven para resolver determinadas funcións, custódianse de forma orgánica e natural e son memorias completas. A memoria das organizacións que custodian os arquivos públicos serían, según isto, completas, non terían nesgos, non terían datos faltantes, non implicarían medias verdades. Bueno, é un nacemento natural, como o contraposto o de colección que decíamos, non? E esta memoria natural e neutral estaría custodiada por unhas persoas que son os arquivistas, a súa vez tamén neutrais nesa custodia, na organización e na descripción dos fondos. Son uns fondos indiscutible e indiscutiblemente representativos da memoria e do patrimonio documental do país. Non somos absolutamente neutrais. Sin embargo, no ámbito do patrimonio documental e da memoria, este paradigma xa non é único. A posmodernidade e as súas propostas de deconstrución da realidade e de negación do positivismo histórico fainos reflexionar sobre o papel que desempeñan os arquivos, indicándonos que a orde da información é un construto social, non natural. Que os arquiveiros non son obxectivos, nin neutrais, nin desinteresados, que están aí entre os produtores dos documentos e os que os necesitan, sino que teñen un papel mediador na comunicación á sociedade destes documentos. Deben responder non só ás necesidades da institución na que traballan, sino fundamentalmente ás necesidades dos individuos e da sociedade. Ten a obriga de servir a sociedade.
ten que describir contexto, ten que xustificar os arquivos non tanto desde criterios xurídicos administrativos como desde concepcións socioculturais. Os arquiverios deben, polo tanto, en figuras capaces de intervir decisivamente na formación da memoria a través dun traballo que fan sobre os fondos, perfectamente conscientes de que hai todo tipo de elementos que atravesan o concepto de patrimonio documental e que eles mesmos aportan nos mesmos no seu traballo os seus propios nesgos e contradicións. Con seguridade, os arquivos públicos siguen tendo un importante papel para o exercicio do goberno e para a xestión administrativa e o mantemento desta memoria oficial, pero é preciso que ofrezan á cidadanía sentido de identidade, da lugar, de historia, de cultura, de memoria personal e colectiva. Xa non poden ser un patio privado para eruditos, hai que preservar a memoria da sociedade contando coa propia sociedade e compartila ampliamente. Deben ser incluíntes e representarnos a todos e a todas en igualdade. Esta memoria que xa non nos parece que sea tan completa, tan íntegra, tan representativa, equitativa e xusta, tanto desde o noso punto de vista profesional como para as persoas usuarias que se chegan aos centros, aparecen grandes carencias, como, por exemplo, ausencias de datos, ausencias de enfoques, ausencias de persoas, ausencias de materias. Temos, polo tanto, que diagnosticar as eivas para dar resposta ás necesidades da sociedade actual. Temos, ademais, algunhas ferramentas que nos permiten, digamos, saber que deberíamos facer para convertir a memoria nunha memoria inclusiva. Para empezar, temos un par de ferramentas encamiñadas a coñecemento, a cambiar as metodoloxías de traballo en todas as áreas dos arquivos, desde a recollida da documentación hasta o seu servicio. Hai unha ferramenta do que é autor Luís Martínez que nos informa sobre o volumen de mulleres que traballamos nos arquivos. Esta publicación titúlase... Non o leo, lamentablemente estou moi... Archivar en femenino, la presencia de la mujer y del feminismo en la gestión de los archivos públicos españoles desde el principio del siglo XX hasta nuestros días. Este relatorio do ano 2017 puxo sobre a mesa cantas e cales somos, non con absoluta certeza, pero sí aproximouse ao número e posibilidades das arquivistas, que é a primeira ferramenta que necesitamos, porque non se pode actuar sobre nada sin saber sobre quen e quen, cantas somos, onde estamos, que facemos e que traballamos. A segunda ferramenta tamén é un informe que se fixo, que publicou este Consello da Cultura, é un informe que se titula Informe sobre os arquivos públicos de Galicia, unha perspectiva de xénero e feminista, na que se van dando unha serie de pautas coas que se pode mellorar a igualdade nos arquivos. Este libro no que eu participei xunto con Olimpia e outra compañeira que se chama Marián foi logo desenvolvido nos seus contidos, estas ferramentas para o traballo, foi desenvolvido por Olimpia López concretamente en sucesivas aportacións no ano 19, no ano 21. Ben, entón, por unha parte, nós temos que atender con estas... Hai que cambiar as cabezas, hai que cambiar a maneira de traballar. Estaría bárbaro que se abordase desde as políticas públicas de forma planificada e incluinte este cambio, pero, posto que parece que as institucións non están moito por a labor, o mellor debemos responder a estas necesidades as arquivistas. O primeiro que precisamos é formación.
un plan de formación en igualdade que permita ao conxunto da profesión comprender e aplicar a Lei Orgánica 3/2007 de 22 de marzo para a igualdade efectiva de hombres e mulleres, porque é unha lei que obriga a súa aplicación transversal en todos os ámbitos da administración pública, tamén nos arquivos. Ben, conocemos pois as profesionales, sabemos que precisamos formación, temos que actuar de maneira diferente en todos os ámbitos do noso traballo. En primeiro lugar, en materia de recollida de documentación. Parece, tamén nos os arquivos recollemos documentos de forma natural, é dicir, os arquivos públicos. As administracións producen documentos e cando eses documentos cumplen unha serie de anos pasan a un arquivo que é o encargado de custodialos. Isto tampouco é absolutamente certo ou non é certo en absoluto. En primeiro lugar, porque os arquivos, como xa se dixo tamén, están absolutamente colmatados, non caben os documentos e antes de asumir novas remesas selecciónanse cuidadosamente. Non entra todo, entra algunhas cousas. Hai que decir, ademais, que neste proceso de transferencia de documentación, este proceso tan natural e tan neutral, tamén nestes arquivos faltos de espacio que non nos reciben todo, cando se selecciona, pódese, por exemplo, seleccionar para recibir documentos que fagan en referencia a mulleres, para igualar, para paliar esas diferencias. Tamén a documentación, unha vez recibida nos arquivos, ou a veces antes, valórase, identifícase, valórase para destruir. Luís decía, hai un momento que se fala de conservar o valioso, conservar os principais, conservar os excelentes. Bueno, non sabemos moi ben cales son os que debemos de cales son os que debemos de conservar, porque un non é capaz de prever por onde van as líneas de investigación. Por lo tanto, a destrucción é sempre un risco. Os documentos son únicos, en canto se destruen non se poden volver a recuperar. Tamén, en materia de valoración, se pode, cando un valora para destruir, se pode valorar microvaloración por series documentais. Neste caso, se poden conservar con preferencia aquelas series que fan referencia a mulleres e, se se fai unha valoración desde os criterios de macrovaloración, habrá que implementar modelos que reflexen tanto os aspectos vinculados aos homes como ás mulleres. Ben, nesta valoración posterior de destrucción dos documentos hai que ser extremadamente cautos, porque xa decimos que non se pode recuperar o que se destrue e precisamos seguramente máis persoas e máis sensibilidades opinando. As comisións de valoración están formadas por especialistas, por profesionais, ben arquivistas, ben xuristas, ben persoas que traballan nas administracións, pero mellor precisamos que participen elas tamén a sociedade civil, porque seguramente pode aportar outras olladas ou outras dinámicas. Tratamos de configurar unha memoria futura e determinar quen permanece e quen se borra é unha cousa importantísima na que a cidadanía debe ter moito que decir, porque esa é a maneira de construir conscientemente o patrimonio documental que sea seu, que perteneza á ciudadanía. Para non deixar as mulleres de lado nesta configuración da memoria, non só deben participar no concerto social, tamén hai que diseñar modelos de estudio e formularios de recompilación de datos para as análisis de identificación e valoración que permitan desagregar por sexos. Non conocemos ningún ata o de agora que segregue por sexo en materia de valoración. Porque, sabemos que as mulleres están nos arquivos, non se ven na primeira ollada, seguramente. Estas son as mulleres, unha diapositiva que nos deu Luís, as mulleres que traballamos nos archivos, aproximadamente aquelas que se puderon configurar, o que está claro que somos maioría. Ben. Bueno, as mulleres están.
Están, o mellor hai que mirar 2 veces, pero están. Están nos fondos documentais da fe pública, nos de xustiza, nos de educación, nos da represión, tanto na xeral como na especificamente exercida contra elas por ser mulleres, nos da asistencia pública, nos sindicais, non co contundencia coa que vemos aos homes, pero están. Hai outros tipos de achegas que non son as transferencias, outro tipo de achegas documentales, que son as que se realizan a través de procedementos de compra, de doazón ou de depósito de fondos ou de documentos. Maioritariamente, eu penso que maioritariamente a profesión entende que os arquivos públicos deben fomentar a chegada de fondos a través destes procedementos porque incorporan unha visión alternativa oficial a das persoas, a das empresas, a dos grupos familiares e de outro tipo, polo tanto, enriquecen os conxuntos custodiados e a perspectiva que se pode ofrecer á cidadanía. Tamén hai que decir que non hai planificación previa nin enfocada a incrementar o número de fondos de mulleres ou sobre mulleres que poidan chegar aos arquivos. Acóllense ás veces arquivos de mulleres, non tantos como os de homes, pero algúns sí, sempre son sobre mulleres singulares por diversas circunstancias, artistas, poetas, músicas, diseñadoras, profesionais sinaladas, mulleres da nobleza ou da fidalguía, é dicir, vinculadas de un ou outro mundo á elite, posuidoras dun certo acervo arquivístico e de un conxunto apreciable e significativo de documentos. En ningún caso se fomenta a recollida de documentos de mulleres comuns, nin de colectivos femeninos de signo ningún, nin dos movimentos feministas, nin das asociacións de amas de casa, vamos. Nunca pequenos fondos, nunca documentos soltos que sean tamén representativos das vidas das persoas e da máxima importancia para elas, para ser integradas na visibilidade e memoria deste patrimonio documental inclusivo. Tamén, por suposto, non se fomenta a chegada de fondos de outros colectivos, estos sí minorizados como o LGTBI, que se asumen, no mellor dos casos, por arquivos na periferia dos sistemas. Este é o caso deste Consello da Cultura que ten custodia os arquivos do movemento feminista organizado en Galicia, tamén custodia documentos LGTBI. Pero, bueno, en líneas xerais as mulleres non confiamos nas institucións públicas. Somos perfectamente conscientes da cancelación oficial que sufrimos e, polo tanto, as mulleres se organizan a partir de postulados feministas, generalmente xa hai desde moito tempo, creando os seus propios centros de memoria, onde reúnen os documentos das súas actividades e accións, responsabilizándose deles ou considerar que non son centros de confianza os arquivos do poder, estes arquivos públicos. Polo tanto, os que traballamos nos arquivos públicos deberíamos ocuparnos de xerar confianza e de recoller estes arquivos e centros de documentación porque son producidos e reunidos por mulleres ou por outros colectivos. O seu sostemento é complexo e caro e a veces complícase mantelos. Non deberíamos querer que se perdan, forman parte tamén da nosa memoria colectiva. Unha vez reunidos os documentos no arquivo, iníciase o seu tratamento técnico. No seu centro atópanse os procesos de organización e descripción de fondos. Fai parte da organización a clasificación de fondos que se estrutura segundo as funcións que lle deron en orixe. Parece que o clasificar segundo as funcións desempeñadas por unha organización ou unha institución parece que non precisa perspectiva de xénero, pero, sin embargo, a función transversal de igualdade exixe a lei e, polo tanto, debería aparecer na clasificación. Os documentos de procedencia privada non chegan de forma automática, como xa dixemos. A clasificación tenta responder á estructura da unidade produtora. Neste manual, neste informe de organización que empeza a dar recetas para organizar estes fondos, falamos de fondos de grupos sociais de parentesco, para agrupalos con outros grupos sociais e evitar que a concepción patriarcal e xerárquica que leva consigo a mención das familias tradicionales o impregne todo. Para evitalo temos que acudir a outros campos de estudio como a filosofía ou a antropoloxía que ofrecen outras alternativas para a denominación, para a clasificación e para a descripción destes documentos. A archivística posmoderna propónnos tamén revisar a clave de bóveda da nosa profesión, o principio de procedencia.
cara a unha procedencia múltiple e complexa que permita, no caso das organizacións, incorporar axentes sociais, tanto os que participan na xeración dos documentos como os que sufren o efecto do exercicio desas administracións. E nos grupos de familia, estes grupos familiares, poderíase contextualizar, aparecer as mulleres, porque generalmente as mulleres son as que se ocupan da custodia, da transmisión, da memoria xenealóxica do grupo, da custodia dos seus homes ou dos seus linaxes. Ben, tamén nos di este informe que, á hora de describir, debemos utilizar descritores non sexistas, iguais e equilibrados para ambos sexos, tanto os positivos como os negativos. Se falamos de cárceles de mulleres, será obrigado falar tamén de cárceles de homes. Se falamos de xuizas, tamén de xuíces. Analizado por Olimpia López o uso dos descriptores, detéctase que non se utilizan descriptores non sexistas. De feito, utilízase o termo home como sinónimo de humanidade ou o término muller como sinónimo de esposa. Hai que evitalos, hai que evitar todas estas cousas. E tamén hai que procurar, digamos, no proceso de visibilizar as mulleres que están e non se nomean, porque están, eu sigo vos dicindo que están. Moi frecuente nos protocolos notariais ou nos preitos é que falen de Pedro Rodríguez ou Juan Fernández ou José Pérez e su mujer. Generalmente, como non reflexionamos moito sobre estas cuestións, ás veces deixamos as descripcións así. Hai que evitalo, quero dizer, hai que buscar esas mulleres, hai que visibilizalas. E, desde logo, non se pode utilizar home como sinónimo de humanidade. O mismo sucede, estas mesmas cuestións da falta de rigor e a existencia de descriptores sexistas sucede nos modelos conceptuais de descripción que se están a desenvolver. Non se fan con perspectiva de xénero. Nin as normas internacionales de descripción, ISAG, ISAR-CPF, que esta última para describir personas, nin o modelo conceptual NEDA-MC, que é o modelo conceptual de descripción español, contemplan ni siquiera a posibilidade de desagregar as persoas por sexo. En canto ao promovido polo Consello Internacional de Arquivos, polo ICA, promove un estándar que se chama RIC-CM, que, digamos que ofreceu expectativas na súa primeira versión, que se publicou en setembro de 2016, na que incluía unha propiedade específica pola que se podía marcar o sexo. Pero na versión número 2, publicada en xullo de 2021, esta propiedade pasou a integrarse noutra, o grupo demográfico, no que se poden caracterizar as persoas con diferentes atributos, que non só son o sexo, como lugar de procedencia, profesión, identificación étnica, religión, co cual esta mestura de atributos condúcenos a ter que elixir entre a desexable desagregación de persoas por sexo, que non xenera ningún conflicto e pon as mulleres á vista, e outras categorías que si exixen protección, tales como orixe étnica, crenzas ou orientación sexual. Hai que preguntarse por que se produce esta confusa proposta, por que se desaproveita unha vez máis a posibilidade de iluminar a mitade do mundo alegando que hai colectivos minorizados sobre os que se pode exercer discriminación. Está clara que a discriminación das mulleres non se ve e cando se albisca vagamente é no conxunto da discriminación das minorías, pero non somos unha minoría. Precisamos que se ofreza información de calidade e sufrimos unha discriminación específica por ser mulleres a que hai que poñer fin, aínda que somos a mitade do mundo, como xa o dixemos. Tampouco na descripción dos documentos electrónicos, aínda que non me vou a referir a eles prácticamente para nada, pero nos documentos electrónicos tampouco se recolle ningún metadato para marcar o sexo, salvo nun único esquema, o de metadatos de Castilla-La Mancha, que sí o contempla desde que empezou a súa implementación. Ben,
Hai que reivindicar, polo tanto, que os portales, Pares, Galiciana, que as normas internacionales nos permitan, como mínimo, desagregar por sexos. Hai que actuar de alguna maneira. Ben, en materia de comunicación de fondos, é importante desagregar datos de usuarios e usuarias nos arquivos por sexo para analizar o número de persoas e o sexo que acuden aos centros, porque isto dará un rigor nas nosas estadísticas, permitirá-nos completar os traballos de organización e descripción de fondos de maneira que facilitemos a investigación e fomentemos a presenza de mulleres, tanto mostrando, describindo as mulleres que están nos fondos como facilitando a axuda ás mulleres que acuden ao arquivo. Necesitamos ofertar información de calidade, completa, íntegra e sin nesgos nin carencias, para que as persoas poidan acceder directamente aos documentos sin necesidade de intermediarios. Isto é o que pasa cando as consultas son a distancia. As persoas usuarias consultan os repositorios, buscan o que lle interesa sin contar con a nosa guía. Polo tanto, a información que compartimos nos portais de difusión ten que ser facilmente accesible, clara e completa. Non é o caso. En líneas xerais, non é o caso. Hai falta de perspectiva de xénero nas descripcións, o uso de linguaxes controlados non son simétricas, están cheas de sexismos. E, ademais, os formatos de saída dos nosos portais profesionais non son comprensibles por a totalidade das persoas, non comunicamos eficazmente a información que custodiamos. A mellor debemos utilizar unha doble maneira de describir, unha linguaxe natural para as persoas usuarias e unha linguaxe máis técnica e máis críptica para os arquivos. Deberíamos tamén facer estudos de avaliación da calidade comunicativa dos nosos portais para poder retroalimentar e mellorar. Neste campo podemos aprender moito das nosas colegas bibliotecarias que xa levan moito tempo traballando en tesauros na comunicación eficaz da información e de datos á cidadanía independentemente da súa difusión. Da súa formación. En canto á materia de difusión, hai que aplicar novamente, decimos, perspectiva de xénero en todas elas. Neste caso, podemos apoiarnos tamén no traballo de outros centros da memoria, como os museos, que levan moito tempo planificando e realizando actividades nestes ámbitos, exposicións, charlas, conferencias, nas que procuran unha presencia equitativa de homes e mulleres e de temas, digamos, equilibrados. É neste último ámbito da difusión na que se detectan algunhas accións de visibilización de mulleres por parte dos ámbitos institucionais. Van facendo algunha que outra pequena exposición. Afecta a mulleres concretas, generalmente prominentes no seu ámbito, xeralmente con ocasión de datas ou eventos concretos. Faltalles envergadura, digamos, xa que non se enmarcan nun proceso de igualdade, non hai un proceso previo de recoñecemento e posta en valor e achegamento de perspectiva de xénero para dar coherencia e continuidade ás mostras. Ben, algunhas desas accións de mellora que se propoñen teñen cabida en todos os archivos, independentemente da organización ou da institución da que dependan, do volume de fondos custodiados ou do número de arquivistas que traballen neles. Unha parte importantísima é de aplicación inmediata con pouco custe económico. Leválas a cabo depende en gran medida da vontade da persoa traballadora, da arquivista. Non é custoso en términos económicos nin desagregar por sexo as persoas usuarias, nin describir os fondos, tamén desagregándoos. Non o é apoiarse en tesauros feministas que permitan o uso de descriptores que reflitan a vida real sin deixar a ninguén atrás. Tampouco é custoso, por menos non en termos económicos, crear confianza no entorno do arquivo para que a cidadanía se anime a participar e ofrecernos orixinais ou copias dos seus documentos para completar a memoria de todos nuns arquivos que xa non deberían ter finalidade meramente instrumental, nin apoios non exclusivamente, non apoio á administración ou á investigación, sino que deberían ser verdadeiros centros de memoria que traballen para contribuir conscientemente na formación e custodia da nosa identidade e da nosa cultura. Para elo é preciso, efectivamente, un cambio de mentalidade entre as arquivistas, pero debemos sentirnos interpeladas a cambiar
hai que asumir as nosas responsabilidades. Efectivamente, non somos neutrais, debemos comprometernos nunha custodia que tome posición, que se alinee coa defensa dos dereitos humanos, que se esforce pola igualdade entre homes e mulleres, que non deixe a ninguén atrás, que contribúa a creación consciente do patrimonio documental para as persoas, porque as persoas deben estar no centro do noso traballo e da memoria do país. Bueno, eu penso que en líneas xerais non hai outra cousa que queira decir. Moitas gracias. Moitas grazas, Lola. Ide preparando as vosas preguntas, porque xa vos adelantei antes que iremos o debate iniciarase agora cando termine a intervención Fátima, que seguro que tedes algunhas xa preparadas.